O incendio da nave de Dalarjo en Matalobos afectou a un tercio da planta superior. Os peritos traballaron onte pola tarde na nave da empresa Dalarjo de Matalobos, a Estrada, onde se produciu un incendio na noitiña do pasado luns. Un lume que os servizos de extinción poideron controlar en pouco máis de 10 minutos, evitando que se estendera. Responsables da empresa non quixeron cuantificar onte os daños causados, á espera do informe definitivo dos peritos. Si confirmaron definitivamente que o incendio produciuse na planta superior da nave almacén, presumiblemente por un cortocircuito, media hora antes de que os traballadores da mesma remataran o seu turno. Tamén explicaron que o lume afectou aproximadamente a un tercio da planta superior, sin que afectase a inferior. Ao parecer, as lapas estendéronse polo cableado e polo teito, producindo bastante fume, unha circunstancia que permitiu dar alerta con bastante celeridade. En canto ao material perdido e o seu valor, os responsables da firma non entraron en demasiados detalles onte. Sinalaron que se queimaron algunhas mamparas e mobles de baño. Tamén aclararon os responsables que o lume provocou unhas temperaturas moi altas que, aínda que non queimou certos materiales e obxectos, si causou danos irreparables nos mesmos.